Ola, son Damaris, secretaria en funcións da asociación e coordinadora na zona de Ribeira. Quería vos desexar un bo Nadal e unhas felices festas. Que o vindeiro ano sea moito mellor que este. Un bico. Ola, son Eva Losada, tesoureira da Safesgal. Desexo vos a todas un bon Nadal, pasadeo moi ben, coidádevos, unha aperta moi grande e moitos bicos. Vémonos pronto. Pasou un ano máis, foi un ano de moitos sonrisos, de algunhas vaguas. Agardaremos a que este ano sexan máis sonrisos e menos vaguas. Cuidadevos moito, felices festas, bon Nadal e vémonos á volta. Apertiñas e moitos bicos.